en la portada del libro de Leviatán. Es decir, si te fijas, el Leviatán está compuesto por la gente, por la sociedad civil, diríamos, que en principio habita en esa ciudad vacía que aparece a los pies del Leviatán. Pero claro, porque Hobbes tiene esta aporía de tenemos que constituir el soberano, pero para constituir el soberano necesitamos la participación de la sociedad civil, y es entonces cuando se compone el soberano a partir de la sociedad civil. Pero una vez que se compone ya no sé qué hacer con la sociedad civil. Entonces solo queda un soberano completamente autoritario y en el que rige el poder absoluto, ¿no? Y yo creo que esto es una confusión que deberíamos problematizar, porque de hecho me parece también transhistórica. Es decir, deberíamos problematizar si efectivamente existe una teoría de representación así, efectiva, que se haya producido en Europa en la configuración de los estados de nación. Y creo que es bastante problemático decirlo. No ci dà tempo in 3 minuti. No. Metes que deixar responder. Sí. No, solo una... Pero cando advertía que había que pedir as palabras, porque efectivamente o debate va a ser moi interesante como está sendo, ¿no? Entón, pero, dale, pero aviso, non nos vamos a traer unha terceira vez, Dale. No, logo tomamos un vídeo e non dá tempo a seguir. E que tal? Bueno. Digo, acuérdate que no vídeo podemos seguir, A ver, entendo... Vou empezar por Rafa. Claro. Que non teño máis referente. O problema, pues... A ver, a cuestión é... Bueno, en realidad aquí vou unir algunhas intervencións, porque isto tamén... Pero cada vez 5 minutos aviso, ten que ver con esta cuestión que planteaba tamén a Carlos sobre o problema do esencialismo, esta cuestión de si son concepcións esencialistas ou ontolóxicas. Vamos a ver. Pero o problema de Hobbes é que parte da separación, parte da distinción. Bueno, Hobbes lo que quería era cargarse. Pero parte desa separación, de que esa separación está aí. Ese é o problema, e iso é moderno, é completamente moderno. É o que me refería a iso, que era esta cuestión. Despois, como resolve, aí xa non pero que se parte dunha separación. Iso é o que quería eu enfatizar, por lo que falábamos da cuestión de que o capitalismo é separación, fundamentalmente. Entón, ese é o elemento que eu quería enfatizar na cuestión de Hobbes. Hobbes parte dese esquema, como todos os modernos. Todos os pensadores modernos parten sempre dunha separación. Ti eso non o vas a encontrar en Tomás de Aquino. Entón, vamos a ver. Bueno, vou seguir con isto de Meckins. Non, eu estou de acordo co que dirá, é dicir, non... A min o tema das... E aí se enlazo tamén co que dicía Carlos, o tema das formas antidiluvianas é un tema bastante complicado. E eu realmente estou discutindo diso agora e é un tema que teño personalmente bastantes dúbidas de como non se pode plantear este asunto. O sea, non o teño claro, porque tampouco é certo que se poda dicir que en Roma resulta moi temerario decir que en Roma podería evolucionar cara ao capitalismo. Era un imperio tributario, o emperador podíase quedar coa propiedade xa prácticamente. Non é moi compatible con un sistema capitalista, por exemplo. Claro, a forza do poder político, por exemplo, é un elemento aí que non fai olvidar moito, pero o tema das formas antidiluvianas e que relación ten eso con a posible evolución ao capitalismo é unha cousa non o teño moi claro, pero si estou de acordo con, en realidad estou de acordo con Booth, en na súa crítica a todas as concepcións de tipo circulacionista. Estou
totalmente en contra o sea, totalmente con ela nese aspecto, eu creo que é fundamental para analizar o orixe do capitalismo a separación entre medios de producción e formas de traballo. É fundamental. E iso xa históricamente non determinados lugares. Pero creo, ainda dicindo isto, creo que non se pode separar iso de como esa origen do capitalismo utiliza formas antidiluvianas para alimentar ese proceso. En concreto, a formación do mercado mundial, que é previa, que é anterior, que é o debate Brenner, no fondo. O sea, que é o debate Brenner, no fondo. Pero, eu creo que neste debate o que non se debe caer nunha visión unilateral. Ainda estando de acordo con que o enfoque de Mecklenburg é sustancialmente o adecuado, Mecklenburg escora demasiado o argumento. A meu modo de ver. Escora demasiado o argumento. O sea, hai que aí non caer nunha visión excesivamente unilateral. Esa é a miña salvedade con respecto ao que plantexa Mecklenburg. Porque ao final deixamos tamén un espacio aberto a todo un debate actual que é sobre que todo este tipo de enfoques son eurocéntricos. E se confunde o debate sobre as transicións de modo de producción con un debate ideolóxico sobre se somos eurocéntricos ou non. Porque efectivamente para que o capitalismo que era desenvolverse en Inglaterra se necesitaban escravos no Caribe. Eles llaman escravos no Caribe. Relacións sociais escravistas. E todo iso era parte dunha relación social mundial. Entón, eso ti non o podes desvincular do que pasa nas transformacións sociais que será no campo inglés, por ser. Entón, ou por exemplo, as formas antidiluvianas de valor que dan un salto tamén ao proceso de conquista da América. Entón, é complexo, pero que non hai que escorar demasiado, o sea, estando de acordo con Mecklenburg, pero de todos os autores que falan sobre este tema, é seguramente coa autora que máis podo ter simpatía, pero teño, claro, todo este debate da teoría decolonial, por exemplo, sobre que todas as teorías son eurocéntricas, pois claro, deixa unha mala descoberta, porque efectivamente eu non creo que ese é un problema de eurocentrismo. O sea, creo que estaría en contra de plantexar o debate así, pero hai moitos centros na teoría crítica que te plantexa así. E a maneira de plantexar de Mecklenburg dá un pouco pé a que isto se poda plantexar así. Porque ao final hai un pouco de idealización. Pero bueno, é discutible isto, é discutible. Eu realmente tamén indo un pouco sin intentar caer, non me gustaría que quedara a visión de que o meu enfoque é esencialista con respecto ao tema comunitario. Ao mellor na polémica e no intento de facer contrastes poder dar esa impresión, pero a miña enfoque non é intentar non ser esencialista con respecto a formas previas de carácter precapitalista ou a mesma mía. Efectivamente, eu para nada vou entrar no debate de se a mí tiña influencia do exterior. Podo dar algunha vez un intento para describir, para facer fincapé en elementos descriptivos de que eran realidades diferentes, o sea, que non estaba mellor tan introducida na lógica da sociedade capitalista como podía estar nunha comunidade campesiña de Alemania ou de Francia. Ese
por aí, pero non quero dar unha visión de idealización dese tipo de comunidades. O meu facto o que fai Café, precisamente porque non quere ser esencialista, é en que, aproveitando determinados elementos de antagonismo da súa lógica de funcionamento con a lógica do valor, este tipo de comunidades xogou un papel históricamente nese contexto revolucionario en Rusia que lle fixo desenvolverse como o suxeito social que pudo negar esa relación social, que non foron os que supoñemos que foron os que o fixeron, os bolcheviques, foron eles. Ese é o que intento eu plantexar na reflexión, e que eso debería de facernos pensar sobre a concepción de clase e a concepción de comunidade, que as comunidades cambian, porque esa comunidade que fixo ese proceso estaba en condicións de cuestionar moitas cousas que antes non estaba, 3 anos antes ou mellor non podía, porque a xente nos procesos revolucionarios dá aceleracións que mellor non dan séculos. Ese é o tema que eu plantexaba. Claro, eu quero fuxir completamente de calquer concepción esencialista, pero precisamente porque non intento plantexar as categorías en un sentido histórico e non transhistórico. O problema é cando confundimos distinción formal con distinción real. Que isto se dá moito no debate posmoderno, e bueno, aí podo tomar podo intentar intento facer a discusión no sentido do potencial que terían esas formas sociais de transformar esa realidade. A min a discusión... A ver, entendo que pode haber un interés histórico en plantexar o problema das comunidades medievais e todo isto, que, por certo, non teño un entendimento aquí como para meterme neste tema. Pero o debate non é ese. O debate é sobre o potencial de transformación social que teñen estas formas comunitarias nun contexto revolucionario. Cando nun esquema teórico se lles dá un encasillamento ontolóxico. Se di que o campesinado está para aliado como moito, e en todo caso que non moleste. E, bueno, é certo que hai todo, e eu creo que plantexalo así tamén é importante para recoller certos autores, sobre os campesinos como Wolf, Schanning, todo isto que creo que son herdeiros de unha certa concepción ontolóxica do campesinado. E, efectivamente, hai unha discusión sobre o problema da relación entre forma valor e forma comunidade, que é unha discusión categorial. E esa discusión que facemos a nivel categorial non hai que confundila exactamente coa discusión fenomenolóxica de como son as comunidades en determinado tipo de circunstancias históricas, porque efectivamente non vamos a encontrar formas puras. Non sei, segura. O cambio tecnolóxico, pois sí, creo que é un elemento fundamental a sociedade do valor ten que ver con un proceso
onde a lógica é de acumular valor por sí mismo. En sí. O en sí pasa a ser por sí. O sea, se autonomiza a forma de valor do contido. Asume unha dinámica propia. Nos estamos en esa dinámica. E nesa dinámica o cambio tecnolóxico, ¿no?, está totalmente circunscrita esa dinámica, ¿no? Poderíamos ter unha concepción ontolóxica do cambio tecnolóxico, poderíamos ter a concepción de Schumpeter, que é ontolóxica, o empresario innovador. Claro, el fai unha discusión ontolóxica, de que o empresario é innovador e dá unhas características, ¿no? Pero desde o punto de vista de entender que o valor é unha relación social, Schumpeter non pinta nada. É dicir, hai cambio tecnolóxico porque hai que acumular cada vez máis e hai que sacarse do medio os que non fan ese cambio tecnolóxico e quedarte contigo co que eles acumulan, que é iso, a lógica tecnolóxica. Pero por eso tamén, porque hai toda unha discusión sobre a tecnoloxía que é ontolóxica, non somente de Schumpeter. Na teoría crítica actualmente hai unha serie de autores moi en boga que plantexan unha concepción ontolóxica da tecnoloxía, por exemplo, Lewis Mumford. O sea, por exemplo, moi en boga non está, non contigo. sí, bueno, agora está Volvendo. está merced. O Lewis, como Mumford, ou, por exemplo, Gunther Anders, ou por exemplo, Jacques Ellul, ¿no? Simón, tamén, por exemplo, que son concepcións ontolóxicas da tecnoloxía. Pero, bueno, no libro un pouco lazo, sabe, ver que é unha concepción tan distinta, ¿no? Pero, bueno, o tema das aporías ten que ver tamén con esta cuestión, de non confundir distinción real con distinción formal. Tens que deixar